Moi ben, Xanxo. Aquí tes a túa gaita. Que che parece? Moi bonita. Gústache? Sí. É así como a pedidas? Sí. Bueno, pois entonces vouche dar unha explicación, que é o que facemos con todas as entregas. Pois mira, o punteiro sempre por aquí. Entonces, para sacalo, afloxamos aquí un centímetro e agora isto sale con toda a precisión sin tropezar a palleta na aguxa, non? Aquí tamén o soprete, este é o novo sistema que chamamos Eipón. É moi fácil de... Esta válvula é moi duradeira, pero tamén é moi fácil de cambiar, o sea que non leva tornillo, nin leva nada. Como ves, ponse aí e átase con un fío moi suave, sin apretar. Esta é a boquilla desmontable, que tamén ten moitas ventaxas, o sea, se un día che queda corta, pois hai unha máis larga. Pois mira, sempre que saquemos o punteiro para calquera operación que fagamos na gaita, o primeiro que debemos facer, pois, é poñerlle o protector. Sabes que así, inda que se nos caia o punteiro, que non rompa a palleta, non? Outra delas sería, aproveitando de que esta boquilla é desmontable, xa colocamos aquí, temos unha boquilla para soplar o punteiro directamente. Aquí vai un taquiño de madeira e unha navalla. Bueno, pois este é o seibo para os corchos. Isto trátase de untar así, axuntar o corcho para que vaya máis suave, non? Para que te fagas unha idea, isto debe durar por 4 ou 5 anos. Vale. Vale, xa o guardamos. Vale. Dúas veces ao ano, pois recomendamos de botarlle 3 gotas. Isto é aceite de almendra, isto é para hidratar a madeira do punteiro, non? O sea que vamos a utilizar un furao destes, pero o mellor é utilizar este máis grande, que está máis centrado, non? Entonces poñémoslle 3 gotas. Moi ben.